Socialista. Pois ben, cada vez que fala a tío que se montou, a crítica de todas as feministas deste país mota, están poñendo este Parlamento os niveis da época de que os gustan esas actitudes machistas, tabernarias. Señor vicepresidente, falouse aquí de un goberno opaco. É certo. Os que tiveron confinado o portal de transparencia. E veñen vostedes aquí a dar leccións de transparencia. Tiñalles que caer a cara. Ai, o Estado non ten axudas pa hostelería. Non ten.